Con motivo da pandemia, esta mochila, denominada Mochila da Luz, comezou a percorrer o camiño portugués de Oporto ata Santiago pasando de peregrino en peregrino. A asociación que a promove axuda durante este tramo a todos aqueles camiñantes que se atopan no camiño. Debido a este contacto directo cos peregrinos, a Mancomunidade colaborará coa asociación para axudar a promocionar as rutas xacobeas da comarca. O que tratamos sempre desde a Mancomunidade, como sabedes, é avanzar na promoción e en este caso asinando este convenio con unha asociación que ademais creemos que é moi positivo, non? E todas as persoas que les vayan a ter contacto van a ter tamén coñecemento dos nosos produtos e lles van a explicar por onde transcurren, como é, non? Como é a nosa ruta do Pai Sarmiento, a variante espiritual, que son seguramente as máis coñecidas, e creemos que é moi positivo este convenio que queremos ademais que vai a dar bons froitos, non? Para a Mancomunidade e, por tanto, para que nos visite. A Asociación Mochila da Luz dos Camiños de Santiago promove esta iniciativa para crear unión no camiño e homenaxear as persoas falecidas, especialmente pola COVID. Os viaxeiros poden incorporar nela os seus adornos e, ademais, no seu interior teñen un libro para asinar. Cada año esta mochila sale peregrinando igual, desde Oporto hasta Santiago, va pasando de peregrino en peregrino, donde ellos van colgando sus recuerdos o algo que van relacionados con algún fallecido que ellos han tenido por COVID en la familia. A asociación axuda a todos os camiñantes que se atopan no percorrido, incluso aqueles que veñen de outros países e que queren comezar a facelo. Para a Mancomunidade este acordo é moi vantaxoso, xa que a asociación chega cada día a unha media de 1000 peregrinos. E claro, iso é o trato directo que cambia moito. Ti explicas a un peregrino, a parte agradeceo. Moita xente non sabe o que é a variante espiritual. O mellor oírme, pero non sabe por onde vai. E hai xente que mismamente desde Tui ou desde Redondela, que máis ou menos a nosa posición, que pode decidir, o noso grupo vai ir pola variante. Explícaslle, tes que chegar ali, temos contacto coa xente que fai a travesía no barco, e dalle un pouco os contactos, tes que tratar o tema das mareas. A Mochila da Luz partirá dende Oporto arredor do 10 de xullo para chegar a Santiago o día 24. Aínda así, a promoción que fará a Asociación das Rutas Xacobeas do Salnés realizarase durante todo o ano.